Bueno, o que estamos vendo estes días da retirada dos recursos por parte do goberno do señor Núñez Feijóo, parécenos cando menos, de novo, unha nova irresponsabilidade no referido territorio. O señor Núñez Feijóo está instaurando aquí na Galiza xa non o modelo neoliberal, o modelo ultraliberal en todo referido ao urbanismo e ao territorio. En dous anos vimos pouco a pouco como cuestións que parecía que estaban xa claras que se puxeron en marcha por parte do bipartito, pero tamén algunhas por parte do goberno PP anterior. Estou falando da Lei Cuíña 2002. Como este goberno do Partido Popular é capaz de, en dous anos, modificar a Lei do Solo para permitir legalizar todas aquelas edificacións que estaban ilegais dende ata construídas antes do 1º de xaneiro de 2003, pero colmo, o que nunca pensamos que iba a acontecer era que das licenzas concedidas ilegalmente en Barreiros, aquelas 44 licencias que o goberno bipartito puso en mans do Tribunal Superior de Justiza de Galiza, se retiraran os recursos. É dicir, que se poida ter a pouca visión ou, digamos, pois unha política xa non de desleixo, eu se falaría simplemente de irresponsabilidade, porque non aprenderon nada de todo o que pasou nos últimos anos no referido urbanismo. A crise na que estamos financeira ten moito que ver moito con esa burbulla inmobiliaria, ten moito que ver coa especulación, ten moito que ver co estrago do noso territorio. E en lugar de poñer freo a toda aquela desfeita, en lugar de preservar, en lugar de manter, de planificar de outra maneira o noso territorio, o que facemos é ilegalizar, permitir legalizar o ilegalizable, sacar recursos e, por outra banda e en paralelo, meter a través de un convenio recursos públicos para legalizar as obras duns promotores. De novo, señor Núñez Feijóo, o que fai é pregarse ao que lle piden certos promotores inmobiliarios. Novamente, vemos unha Xunta de Galiza pregada de xeonllos ante as peticións de certos promotores. Mentre se pechan centros de saúde, mentre se van pechar centros de ensino, mentre temos problemas para to que son políticas sociais sempre da man desa mal chamada austeridade, somos quen de meter varios millóns de euros nun convenio para legalizar as vivendas de Barreiro. Pero aínda non lle chegou con eso. Tamén retiran os recursos porque sabedes que hai varias sentenzas xa en contra de algunhas desas licencias que os promotores recurriron ante o Tribunal Supremo. Pero agora o que fai a Xunta é retirar aqueles outros recursos donde todavía non había sentenza. Eso é gravísimo. É gravísimo e de cara a aquelas xentes, aqueles promotores e aquelas persoas que fan as cousas cumprindo coa legalidade, está mostrando que neste país podese facer ao que un lle peta no urbanismo, pode estragar o que sexa, pode construir ilegalmente, aínda que non haxa nin luz, nin abastecemento de agua potable, nin saneamento, nada. Pódense construir 5.000 vivendas e non pasa nada neste país. É dicir, eu creo que estamos dando un salto no baleiro que nunca antes se viu na Galiza. De feito, no referido do urbanismo, sen lugar a dúbidas, habería que calificar o goberno do señor Núñez Feijóo como o peor goberno dende a existencia de goberno autonómico no referido ao urbanismo e ao territorio, sen lugar a dúbidas. É dicir, e hai unha cuestión que sí quería comentar con todos e con todas vos, que nesa modificación que fixeron en marzo do ano 2010 da Lei do Solo, que a 2/2010, hai un artigo, hai unha disposición transitoria 13, no apartado G, que di con clareza, é dicir, que está incluso incumprindo esa modificación que eles mesmos fixeron, incumprindo neste punto, donde se refire concretamente que aqueles asentamentos xurdidos ao marxe do planeamento, que é o caso de Barreiros, a administración non tería que contribuir cos custes de urbanización dos terreos, no que se o caso o 90% fora dos propietarios, é dicir, que o caso de Barreiros. Neste caso, a Xunta, se nos facemos caso omiso a esa disposición transitoria da lei modificada por eles en marzo de 2010, todos os gastos de urbanización terían que correr claramente
por parte dos promotores. É dicir, son os promotores os que para legalizar esas vivendas terían que poñer o abastecemento de agua potable ou todos os servizos básicos, saneamento, etc., etc. Pero non, aquí dase unha nova viraxe no referido ao mal urbanismo, como digo, un modelo ultraliberal, e o que fai o señor Núñez Feijóo é contribuir con recursos públicos que lle expliquen a aquelas persoas que non teñen centros de saúde ou que lle están pechando centros de ensino, que lle expliquen a toda esa xente que eses recursos públicos van a ir para legalizar obras ilegais de promotores, que lle explico o señor Núñez Feijóo, porque eu creo que estamos ante unha das decisións máis graves do goberno do señor Núñez Feijóo, pero tamén é certo nunha secuencia xa emprendida con esa modificación da lei 2002 que se aprobou en 2010 e coa outra modificación que fixeron, como sabedes todas e todos vos, pola porta de atrás coa aprobación dos orzamentos de 2011. Por tanto, unha mostra máis de como entende o Partido Popular o urbanismo e a ordenación do territorio. Hai outras persoas as que se derruban as casas por ilegalidades. A Axencia da Protección da Legalidade Urbanística actúa en outros casos. Por que non está actuando en Barreiros? Por que edificacións ilegais, que moitas delas, por certo, están aínda inacabadas, se llevan a meter cartos públicos ou se retiran os recursos? Esas son as preguntas que, dende logo, BNG ten sido, neste caso, claro, e ten presentado iniciativas e moitas no Parlamento, e seguiremos, dende logo, pois nesa mesma liña, porque, como digo, parécenos gravísimo e unha mensaxe perversa cara a propia sociedade. Fai o que che pete, que total despois vimos nos e legalizamos todos con recursos públicos.